As negociacións entre Partido Popular e Cambados Pode para deseñar o futuro goberno cambadés están rotas. Así o anunciou este mediodía a candidata do PP, Sabela Fole. Esta é a última vez que tomamos a iniciativa para sentarnos a negociar co señor Abal. O Partido Popular de Cambados chegou ata aquí e non vai a propoñer máis reunións. Creo que o demos todo e que se quere falar con nós e facer un goberno estable e forte para os vindeiros 4 anos, xa sabe onde atoparnos. Segundo Fole, os populares estaban dispostos a entregar a José Ramón Abal as concellerías que xestionara cando formara parte do cuadripartito no período 2015-2019. Serían enoturismo e obras. Ademais, porían sobre a mesa unha liberación e incorporar ao plan de goberno os 14 puntos do programa de Pode. Ofrecémoslle un folio en branco para abrir a negociación que presentase o seu proxecto e poder encaixalo con noso. Puxemos en riba da mesa asumir o seu programa electoral, os seus 14 puntos, darlle a Concellería de Obras e Enoturismo, unha tenencia de alcaldía e a liberación correspondente. Creo que a oferta é xenerosa de abondo. Pero a rotura chegou no momento de abordar a alcaldía. Pode tería reclamado o PP que fora rotatoria, unha liña vermella para os populares. A única liña vermella para nós, e asumo que tamén para a maioría da cidadanía, é que a lista máis votada é a que ten que ostentar a alcaldía, como non pode ser de outra maneira. Non aceptaremos, tal e como pediu na primeira reunión e como volveu a pedir onte, unha alcaldía turnada ou rotatoria. Para Sabela Fole, a pelota está agora no tellado de José Ramón Abal, pendentes de se anuncia a súa decisión antes do sábado ou se o igual que no 2015 non a dá a coñecer ata o momento da votación no propio pleno de investidura. Cambados Pode tivo a oportunidade de ser partícipe dun tempo novo e dunha etapa de avance e de prosperidade. Considero que debe explicar aos cambadeses e cambadesas por que unha soa persoa actúa en contra dunha inmensa maioría social. Pola súa banda, o Partido Socialista non cree que as negociacións entre PP e Pode estean completamente rotas. O seu candidato Samuel Lago asegurou que eles tamén están agardando unha decisión de José Ramón Abal. Lago explicou que lle presentaron unha oferta sobre programa, áreas e funcionamento de goberno, dándolle máis protagonismo. O que non está en discusión, asegurou o candidato socialista, é a alcaldía.